Preto dunha vintena de embarcacións de Cambados traballan arreo no regreso da campaña da Vieira. Os mariñeiros volveron á actividade logo de 18 días de parón, traendo a terra un produto de gran tamaño e calidade. Esta é unha vieira grande, que ten unha gónada xa é máis unha vianda de un tamaño moi bo, e o que se espera é que aguante así o máximo tempo posible. En principio, mentre se manteñan esta climatología, pois vais a aguantar, pero a campaña marcará a naturaleza. E no momento que empece a desovar teremos que parar. Nesta planta de Porto de Cambados se visceran o produto que chega á terra. Ademais da súa boa calidade, salienta a cantidade. As embarcacións están a completar o seu cupo máximo de capturas. A campaña iniciouse o luns, agora veñen xa os cupos, os mariñeiros teñen un cupo de menos kilos, están entrando en torno a 1800 kilos, teñen que entrar máis ou menos cada día. Agora a campaña era para facer basicamente acopio, almacenar para todo o ano. Con ese obxectivo, a maioría deste produto vai ser conxelado. A idea, facer acopio para satisfacer a demanda futura, que se vai incrementar a partir da Semana Santa, coa vista posta no verán. Ahora, evidentemente, o marisco pois sí que non se vende tanto, pero xa a partir de Semana Santa xa empezan os distribuidores nacionales a cargar para empezar a vender eles durante todo o ano, e sí que en Semana Santa notase un aumento de ventas, e despois no verán pois sí que se nota xa máis en tema de restauración e tema de plantas de supermercados, porque sí que aí aproveitan para largar promocións máis puntuales en semanas puntuales, pero bastante máis agresivas. Nestes momentos a demanda cae tras a intensa campaña de Nadal. En Porto de Cambados están satisfeitos coa alta demanda que tivo o seu produto nestas pasadas festas. Adiantámola e sí que se notou na segunda quincena de noviembre un aumento moi grande de pedidos, e despois as semanas de Navidad foron algo superiores, un 10, un 15% superior ao ano pasado. E despois a semana de fin de ano sí que se notou, creo que en todos os mariscos, aquí notouse algo máis en tema de plazas de abastos e así, pero o tema de plataformas, supermercados, tirou igual. Agora, sen tanto agobio, unhas 16 persoas traballan nesta planta preparando un produto que, como sempre, conquista polo seu sabor e calidade.